Recordarán esta imaxe. Con 1051 zapatillas de deporte recadadas, a iniciativa Pontevedra Corre por Guinea daba por rematada a primeira campaña así, dende a Praza da Peregrina. A xente a ver o que teníamos aquí montado, logramos mandar para Guinea 1067, saíron 9 maletas cargadas de entre 400 e 500 zapatillas cas tallas máis pequenas. O peche foi todo un acontecemento na cidade, unha festa que continúa agora en Gambase, o poboado que ia dirixido este calzado. As zapatillas xa chegaron a esta zona rural do país africano. Chegaron hace 3-4 días a Guinea e os rapaces xa están utilizando todo o material deportivo. A ONG Silo Gambase, que exerceu de intermediaria entre Pontevedra e Guinea, encargouse do reparto. Primeiro, as familias con menos recursos, que son as que os seus ingresos familiares totais son menos de 5 euros o mes. Logo ali, todos os anos celebrase unha carreira foron tamén repartindo entre os gañadores desta proba deportiva. Ademais, logo dependendo das notas que ao largo deste trimestre vayan sacando os cativos, pois entre as mellores notas tamén premiarán o seu esforzo tamén con material deportivo. Tralo éxito desta primeira edición, os organizadores de Pontevedra Corre por Guinea xa pensan na seguinte e advirten o proxecto segue moi vivo e non rematou cando as zapatillas saíron da cidade. Queremos que toda a xente que entregou o material deportivo poda ver que as zapatillas xa están ali e xa están sendo utilizadas, non? Que non morra, non? A iniciativa, darlle continuidade e logo xa estar traballando na próxima edición, sempre en comunicación con a ONG para saber ben cales son as prioridades e as primeiras demandas que teñen aos rapaces do poboado e a partir de aí seguir traballando na próxima edición. Porque están convencidos de que esta iniciativa que mobilizou a sociedade pontevedresa, pero tamén a persoas de outros puntos de Galicia e de España, merece unha longa vida.